Moi boas, benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. No programa de hoxe faremos balance da segunda edición das xornadas de degustación e maridaxe dos augardentes e licores tradicionais de Galicia que se celebraron esta fin de semana pasada en Cambados. Tamén nos achegaremos a Tacondes de Albarei para ver en que están a traballar e cales son os plans da cooperativa. E por último, como sempre, pecharemos o programa repasando as novas da semana no sector. Comezamos. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Preto de 200 persoas participaron esta fin de semana pasada en Cambados na segunda edición das xornadas de degustación e maridaxe dos augardentes e licores tradicionais de Galicia. Os show cookings foron as actividades que máis público concentraron xunto coas catas dirixidas por Sonia Otero. A satisfacción é tal entre os organizadores que xa pensan na terceira edición. Expectativas cumpridas esta segunda edición das xornadas de degustación e maridaxe das augardentes e licores tradicionais de Galicia. Comezaban o venres á noite coa inauguración oficial e a presentación dun estudo inédito sobre o nacemento da tradición destiladora en Galicia. Dende entón e ata o domingo, preto de 200 persoas participaron nas distintas actividades que se ofreceron, programa co que o Consello Regulador das Augardentes pretendía non só amosar a variedade e riqueza de espirituosos que se producen na terra, senón educar e concienciar os asistentes da importancia de consumir produtos con selo de calidade. A reivindicación da marca e a denuncia das fraudes marcaron o inicio das sesións. O aguardente de Galicia, preguntémonos, é unha riqueza, é un signo de identidade do noso país? Pois, si é que o é. Témolo suficientemente prestixiado? Na miña humilde opinión, non. E quero neste punto, nun entorno como este, nunha vila que ten nome de viño, resaltar, porque Cambados é decir Albariño, resaltar os esforzos que levan feito
un número importante de adegas e empresas de Galicia para erguer e pôr nos seus sitios aguardentes, adegas e de destilerías nas que a honradez é o norte, peleando, que é fácil decilo, contra todo, mesmo contra delincuentes. A celebración destas xornadas coincidiu coa conmemoración do 25 aniversario do Consello Regulador dos Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia, un tempo no que a súa evolución, como recoñece o propio presidente, foi lenta e moi distinta a doutras denominacións coetáneas, como é o caso de Rías Baixas. Todos creíamos que con los aguardientes y licores iba a pasar lo mismo que con los vinos. Cuando el consumidor probara los aguardientes y licores dentro de la indicación geográfica, dejaría de tomar productos no amparados porque la diferencia de calidad que hay entre unos y otros sería abrumadora. Esto no ha sucedido así por dos razones que están estrechamente ligadas. Hay un tema de impuestos, los aguardientes y licores pagan un impuesto especial de alcoholes que hace que los precios sin impuesto, el precio de venta, el precio del impuesto sea superior a lo que venden esta gente que habéis visto estos días en los periódicos, ¿no? El impuesto duplica el precio que esta gente vendía los aguardientes y licores. Y también la permisividad que hemos tenido todos con la práctica vergonzante del relleno, que hemos tenido todos, porque todos hemos visto cómo nos servían este tipo de productos y, bueno, alguna vez levantábamos la voz o reclamábamos, pero bueno, yo creo que no llegábamos a sacar los colores a los hosteleros, ¿no? Un problema o das augardentes sen etiqueta e as fraudes no sector, que xa se daban no momento no que naceu o Consello Regulador. Seoane realizaba unha retrospectiva moi ilustradora. 25 anos despois, o augardente a granel segue a acampar non só na barra de bares, en lugares recónditos, moi agachados, e ollo, que moitas veces ese augardente anónimo é un produto excelente, honesto e honrado, senón tamén en restaurantes de máis ou menos estralos, en lugares con sona e xusto recoñecemento, lugares que, como sabe José Antonio, poden ter unha boa carta de viños e ata media dúcia de augas, pero chega a hora do café e vai ser máis doado atopar unha dúcia de xenebras e media dúcia de tónicas e non un aguardente correctamente embotellado e etiquetado, de pai e nai coñecidos. Non se pide máis realmente, só que sexan coñecidos, o sea, saber que non elaborou, que non vende, que non comercializa, que non distribuye, se ten un registro sanitario, se ten un registro de embotellado, é o único que se pide. Despois será mellor ou peor, pero polo menos que teña eso. E botaman das cifras do Consello Regulador. No ano 2003 cualificou 256.000 litros, no 2008 aumentounos a 340.000 e no 2012 drástica caída ata os 176.000 litros cualificados. O sector parece ir recuperando e no ano pasado roldáronse os 203.000 litros cualificados. Pensen a falta de outros referentes que, remitíndonos outra vez a aquelas informacións do ano 1989, calculábase con máis ou menos interés partidista que no ano 89, hai 25 anos, que se producían en Galicia 14 millóns de litros de aguardente. 14 millóns de litros de aguardente hai 25 anos e hoxe falamos de 293.000 litros cualificados. Durante a presentación reclamouse a atención dos consumidores pedindo que rexeiten destilados non embotellados e correctamente etiquetados, pero especialmente críticos se amosaron os poñentes cos hostaleiros. O consumidor final, sexa por descoñecemento ou por confianza, fía moitas veces do que lle ofrecen e non pregunta na maioría dos casos. Por iso, máis alá do traballo de concienciar e informar ao consumidor, ao mellor é na hostelería onde están as chaves do éxito e onde está o quiz do fracaso, como lle queiramos chamar, se tratamos de suavizalo. O motivo polo que nos últimos 25 anos non acadaron os augardentes e orujos de Galicia e licores tradicionais de Galicia o recoñecemento que no mesmo tempo, cuarta arriba, cuarta abaixo, como no chiste, teñen, por exemplo, os viños da denominación de orixe Rías Baixas. A loitar contra estas fraudes, xusto na véspera das xornadas, a Xunta anunciaba un endurecemento das investigacións e persecución deste tipo de prácticas. Cumio a máis dun ano de reunións que viñan mantendo tanto o Consello Regulador dos Augardentes como outros entes controladores de outros produtos galegos con selo de calidade. Yo, por lo menos, estoy plenamente convencido de que esto se hará así, porque el riesgo sanitario que estábamos asumiendo es enorme. Nuestras empresas tienen que hacer un esfuerzo para ocupar el nicho de mercado que va a dejar esta práctica vergonzante,
Los hosteleros tienen que ser los prescriptores y abanderados de los aguardientes y licores gallegos. Si no defendemos nuestros productos, si no somos los principales consumidores de ellos, yo pienso que mal nos irá. Un plan de lucha contra el fraude que tiene que desarrollar la Administración, porque entre todos no hemos sido capaces hasta ahora de permitir que el fraude no creciera en la venta de los productos que dan una imagen importante de Galicia. Yo este verano conozco bien esta zona, estamos en una zona muy turística, no voy a citar los lugares, yo creo que todos ustedes los pueden conocer, pero me acerqué a 3 o 4 lugares donde los gallegos llevamos a los turistas para que vean nuestros productos, enseñarles nuestras producciones, y la verdad es que la sensación es bastante triste. Ver que los gallegos llevamos a los turistas en esta zona a ver y comprar viño turbio, ver que llevamos a los turistas a tiendas para vender vino de cosechero sin ningún registro de calidad, ver que les estamos a ofrecer productos sin ninguna garantía de trazabilidad sanitaria ni de ninguna, garantía de que no es un fraude lo que tienen delante, es algo que realmente nos tiene que hacer a todos reflexionar. Pero non é só cuestión da Administración, insiste o director xeral. Fernández Couto dá tamén un toque de atención ás destilerías. Si las destilerías, mayoritariamente a los establecimientos de hostelería de Galicia, le venden su producto en garrafas de 3 o 5 litros y mayoritariamente el consumo es en las mesas, ¿cómo se puede llegar de una forma cumpliendo la ley, la norma y las garantías que hay que dar al consumidor? Pasamos de esas garrafas a la botella irrellenable. Es fácil ver la paja en el ojo ajeno. De manera que creo que este es un buen momento, en este momento de celebración de esta denominación de origen, que es un producto gallego, que es un producto que tenemos que defender, que es un producto que nos representa por todo el mundo, que es un producto que hay que sacar adelante, pues que hagamos estas reflexiones. A inauguración das xornadas contou, como dicíamos, coa presentación dun estudo inédito realizado polas investigadoras Mercedes Vázquez Bertomeu e Pilar Rodríguez Suárez sobre a historia das augardentes en Galicia. Estudo para coñecer o pasado da destilación en Galicia e reivindicar a súa tradición, sempre na busca da calidade e recoñecemento do produto. Unha práctica que nesta terra comezou, segundo a documentación coa que contan, no século XVI no eido mediciñal. Son, ata que chegamos ao século XVIII, datos soltos, pero que teñen sentido no contexto e que siguen unha cronoloxía moi similar a que temos para outros países europeos, non? As nosos destilados agroman definitivamente, como sucede no resto de Europa, cando mudan as modas. E a xente gusta de bebidas con unha maior graduación alcohólica. É o tempo, por exemplo, dos viños do Porto ou do Xerez, non? Pero tamén dos licores, de bebidas como o coñac ou cousas así, non? En Galicia vemos que se producen axentes acomodadas que parten de aguardentes de importación. Por exemplo, a xente dos Pazos comeza a facer os seus licores, o que se chamaríamos os licores de ervas en xeral, non? Eles fano a partir de licores de importación, destilados de viño, que chaman holandas, pero as xentes comuns copian o que fan os ricos, e fano destilando bagazo. O teñen aguardentes a partir das quais uns as toman a pelo, digamos, aguardente branca, e outros van comiñando con ervas, non? Que vai dar o que, sen dúbida, foi o licor máis famoso do século XIX e como tal aparece reflectido na nosa literatura, que é o rosolí. As investigadoras lograron documentar un gran volume de receitas para a elaboración caseira de licores, destilados que incluso os seus produtores levaban a feiras e certames. O fito histórico que marca a entrada do cobro de impostos nos aguardentes chega en 1925 co réxime especial. Contrariamente ao que se acostuma a decir, non foi un privilexio dado aos produtores galegos, senón a única forma que a Facenda do Estado atopou para poder cobrarlles impostos. Porque aquí non había grandes fábricas, sino que todo eran produtores pequenos, colleiteiros, xente con grandes propiedades ou pequenos que destilaban ben con alambiques da súa propiedade, os ricos, ou cos poteiros itinerantes que coñecemos
ata hai pouco, non? Entón, a única forma de que esa xente pagara impostos era con ese réxime especial, non? Ao entrar no réxime especial, as augardentes puideron comerciarse e exportarse. O réxime especial, digamos que certificaba a legalidade dun produto o que viña a ser a súa calidade, non? E que foi o que permitiu o nacemento de moitas das destilerías que hoxe coñecemos e tamén que os augardentes galegos saíran dos mercados locais donde estiveran ata entón, porque funcionaban basicamente en negro, que diríamos hoxe, non? Inaugurada a sesión, sucederonse as actividades programadas para toda a fin de semana. As que maior éxito de afluencia rexistraron os show cookings a cargo dos chefs Francisco Castro, do Gran Hotel da Toxa, Marc Buernic, do Casino da Toxa e Antonio Botana. Mostras que se acompañaron da coctelería d'Ángel Camiña. Curiosidade despertou tamén o túnel das Augardentes, que se mantivo aberto durante a tarde do sábado e o domingo. A mostra de destilación en directo na destilería Gil Armada do Pazo de Fefiñáns e as catas guiadas pola destiladora e catadora Sonia Otero. A experta explicou aos asistentes as peculiaridades dos espirituosos amparados polo Consello Regulador. Cada un deles xenuíno, non só polo facer da destilería do que procede, senón tamén pola variedade de uva da que procede o bagazo ou incluso as características da parcela na que se cultivan eses froitos. Os asistentes ás xornadas marcharon moi satisfeitos coa actividade e dende o Consello Regulador xa apuntan que pro ano repetirán experiencia. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A cooperativa Condes de Albarei conta con 26 anos de historia, un tempo no que foi medrando pouco a pouco, transformándose e adaptándose ás exixencias que supón pertencer a unha denominación de orixe como Rías Baixas. Comezaron producindo 120.000 litros de viño alá polo 1989, ata os 4,5 millóns nos que se sitúan na actualidade. Con preto de 400 socios en toda a comarca do Salnés, é unha das empresas que concentra emprego e suma riqueza económica. Cada socio o que percibe, o que na súa economía vai mellorando, pois indudablemente está consumindo na zona na que pertence, compra no supermercado do barrio ou na súa cidade, a vestimenta, a alimentación, todo, non? Entón, é moita xente que directamente se beneficia ou vive desto, pero tamén indirectamente estás influindo en moitas familias, non? Entón, eso Condes de Albarei, como outras moitas cooperativas que hai na zona, sea de viño, como sea de horta, como sea de mexilón, as empresas teñen que xerar eso, non? Riqueza, en este caso, unha riqueza compartida, non? Hai uns días, esta gran familia celebraba o seu 26 aniversario, a Festa do Socio, un evento no que se recoñeceu os mellores produtores da pasada nada. Nesta ocasión, os agraciados foron Fernando Cores na categoría de ata 3.000 kilos, María del Carmen Bouzada na modalidade de 3.000 a 8.000 kilos e a comunidade de bens RBC.cb na de máis de 8.000 kilos. Tratamos de premiar ou recoñecer, é moi difícil, non? Porque hai moitos. Hoxe en día, todo o mundo se esforza moitísimo porque a súa produción é do que vive. Por tanto, a todos os viticultores nos interesa ter unha uva magnífica, que non la paguen ben e que faga un bo viño, indudablemente. Pero, bueno, dentro deso, sí, se intenta un pouquiño destacar un pouco, non, a aqueles que van obtendo mellor grado, outros parámetros tamén se teñen en conta, e sobre todo este ano ademais tomamos un poquinho aí en conta a modalidade de establecer como tramos, non? Porque, bueno, non é igual premiar a alguén que saca unha moi boa graduación pero que ten 2.000 kilos como que ten 20.000. Entón, bueno, fixamos un poquinho aí por tramos para que toda a sociedade tuvera a mesma oportunidade de recibir tamén un recoñecemento, non?
No 2007, Condes trazaba o seu plan estratégico a futuro, un plan que incluía a adquisición de Pazo Baión con todo o que comportaba. O obxectivo marcado ser unha gran adega adaptada ás características da DO. A nosa filosofía, digamos, non é chegar a ser unha bodega grande de expansión no exterior, non? A nosa filosofía se adapta máis a ser unha gran bodega, unha gran adega, non? Pero adaptándose ao que é a denominación de orixen. Nós non somos unha denominación de orixen grande, non somos, e por tanto, basámonos no pequeno viticultor, basámonos nas cousas ben feitas, na calidade, en coidar moito o produto, e nese no que queremos seguir avanzando, dicir, tendo sempre como máxima a calidade, tendo sempre como máxima, se acaso unha diferenciación, non? Pero seguir traballando nesa línea. A este proxecto incorporábase no 2008 Pazo Baión, unha compra valorada en 15 millóns de euros coa que iniciaban unha aposta arriscada. Hoxe recuperaron produción, contan con adega e instalacións reformadas en gran parte e un viño de pago co que xa están no mercado, pero aínda están na primeira fase. Era a fase para poder abrir, para empezar a recibir visitas e demais. E iso está en marcha, hai salón de eventos, hai posibilidad de facer congresos, de facer reunión de empresa e facer eventos familiares que se están facendo. Temos contratado a Ruta Xacobea porque, bueno, eles son especialistas e nos non. No Pazo, pois, a nivel de visitas está funcionando moi ben, porque, ademais, ali non é facer unha visita, non é visitar unha bodega, non? Condes de Albarei atópase presente en 40 países de todo o mundo. Calvo recoñece que a vía da exportación está sostelo o mercado dos seus Rías Baixas, xa que o local e nacional, aínda que se vai recuperando, di, están frouxos. A parte de seguir, evidentemente, traballando e ter presencia no comercio local e nacional, pois o que intentamos é abrir portas noutros mercados, seguir traballando. É verdad que o que é a exportación pois non deixa de ser unha carreira de fondo, os resultados non son a curto prazo, hai que facer moita inversión, hai que traballar moito e hai que esperar ao mellor varios anos a ir obtendo os resultados, pero, bueno, é un traballo que se está facendo e nos é na línea na que estamos traballando, non? Durante a entrevista concedida ao programa desta Casa Pleno Aberto, a presidenta de Condes de Albarei gabou o albariño como o mellor branco do mundo, pero advertiu de que a denominación non pode baixar a garda. Non podemos quedarnos aí, hai que traballar moi duro, hai que seguir apostando, porque outras denominacións tamén se están movendo, e son denominacións, además, que nós non podemos loitar con elas por precio, porque desde a viña, desde o terreo, a plantación e demais, xa non son as mesmas características, non podemos, teñen outros volumes, nós temos que traballar defendendo o noso, temos que seguir poñendo en valor o produto que vendemos e demais, e nesa liña na que hai que traballar, non? Falando de prezos, Dolores Calvo reivindicou un prezo digno e xusto para a uva en Rías Baixas, que teña en conta os custes de produción e a necesidade de manter un tecido de viticultores sostible e forte na DO, aínda que no seu caso non se atopan dentro das polémicas sindicais de prezo porque se surten na meirande parte das uvas dos socios. Si temos interés en que se pague, primeiro porque o viticultor ten que sair para diante e ten que poder vivir do que traballa. Iso como primeira norma, non? E segundo, a nós tamén porque é unha competencia desleal. É dicir, se ti pagas a uva o dobre do que se vende no mercado, cando vas a competir a hora de vender no lineal, ti non lle podes sacar a mesma ganancia a esa botella de viño. Entón, a nós nos perxudica. Nos perxudica que os precios sexan baixos e que non temos ningún interés aspecto. E ademais que pensamos que un viticultor ten que ter a dignidade de poder vivir do que traballa, non? Si está nunha cooperativa, pudo facer o esforzo, pois estupendo, e se non o está, pois ten que poder cobrar a uva. Os socios dirixiuse Dolores Calvo nesta nova andaina na dirección para pedirlles que aporten as súas opinións, que as súas achegas son importantes para que a cooperativa siga avanzando como a toda agora. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o
o millor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Coñecemos agora outras novas do sector na sección das breves. Máis de 300 persoas coñeceron en Vitoria os viños da denominación de orixe en Rías Baixas a través dun túnel do viño que se organizou por primeira vez na cidade. A cita estaba aberta a todo o público en xeral. En ela expuxéronse 66 marcas de 22 adegas da DO. Dende Anadas 2013 a elaboracións en madeira, seleccións da nada, escumosos ou blends. Aproveitando esta primeira incursión en Vitoria, o xerente do Consello Regulador, Ramón Huidobro, impartiu unha xornada de formación para 20 alumnos da Escola de Hostalería Ejivide. O País Vasco é un mercado estratégico para Rías Baixas e despois de centrar as súas actividades en Bilbao e San Sebastián, decidiron agora saltar á provincia de Álava debido á súa madurez e cultura do viño en Rías Baixas. Segundo datos do informe Nielsen, os viños da DO representan o 8,3% da cota da área que inclúe Cantabria, País Vasco, A Rioxa, Burgos e Palencia. A denominación incrementou a súa cota de mercado en volume ata case un 14% na canle de hostelería, onde o valor da cota de mercado destes viños ascendeu o 22% no 2013, mentres que en alimentación a cota de mercado en volume foi do 7,2%. Segundo o último estudo sobre consumo alimentario de viño do Ministerio da Agricultura, durante os 8 primeiros meses deste ano en España consumeuse máis viño tinto que blanco e rosado, tanto en viños con denominación de orixe protexida como sen ela. No acumulado de agosto, o viño tinto supuxo máis do 75% do valor total dos viños con DO consumidos e máis do 74% do volume, sempre na canle da alimentación, aumentando tamén o seu valor un 0,2% ata os 217 millóns de euros e o prezo medio un 0,7% ata os 3,52 euros o litro. No caso dos tintos sen denominación, caeron un 12% en valor e case un 15% en volume, aínda que tamén aumentaron o prezo medio, máis que os tintos con DO, un 2,8%, quedando o litro de media en 1,22 euros. En comparación cos brancos, tamén os que teñen DO tiveron unha evolución positiva entre xaneiro e agosto, aumentando case un 9% en valor ata os 58 millóns de euros e algo máis dun 9% en volume, roldando os 17 millóns de litros. Pola contra, o seu prezo medio baixou un 0,4%, quedando nos 3,44 euros o litro. A adega de Rías Baixas, Terra da Sorein, recibiu o pasado sábado en Ribadavia o Premio Barcelos de Prata como recoñecemento ás empresas que empregan o galego na súa etiquetaxe. Xunto a ela tamén foi recoñecida a adega da DO Ribeiro, Arco da Vella. O ato de entrega dos galardóns contou coa presenza do Conselleiro de Cultura, que engabou o compromiso dos adegueiros premiados coa lingua galega e salientou que a decisión de empregar esta lingua na etiqueta constitúe un valor engadido para as empresas que a incorporan á súa estrategia de vendas. Coas breves pechamos como cada semana o tempo do noso programa. Agardámolos o próximo xoves con moitas máis reportaxes. Ata entón, sexan moi felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.